O impulso da xente valente, ese é o lema da nova edición do Pontapestor, un espazo de referencia do novo emprendemento de Galicia. Este ano, para participar, hai 3 modalidades: os stands, as actividades demostrativas e o puntazo express. Unha modalidade que é o puntazo express, que se está consolidando, é un proxecto que leva directamente xestiona a nova xestión cultural, que é promovido polo Concello, dentro do que Pontevedra ten un puntazo, pois aquí temos o puntazo express. Decir, en 5 minutos, en este caso, 4 directivas de empresas que podan comunicar e podan ter un feedback, digamos, que lles poden axudar, orientar a través da experiencia desas persoas. En total serán 50 as propostas emprendedoras que se presentarán neste evento. Dos proxectos que xa se presentaron, a organización destaca a variedade e a mellora na calidade. Que hai unha maior calidade, un cuidado a presentar a candidatura ben redactada, aínda que isto parece absurdo que se teña que decir. A veces non se entendían, creo que este ano se entenden todas, están ben expresadas, é un cuidado, é dicir que demostra tamén que os emprendedores maduran, pero hai todo un tema de calidade no propio proxecto, proxectos innovadores e na parte de comunicación. Entre as novidades deste ano destaca a creación dun laboratorio de emprendemento rural, as diversas propostas alrededor dos videoxogos e as actividades destinadas aos emprendedores sénior. A sexta edición do Pontapestor se desenvolverá do 19 ao 21 de setembro e está aberta a toda a cidadanía, porque, sen dúbida, o mellor escaparate do talento galego.